O Concello da Pobra do Carmiñal vén de rematar unha actuación clave para mellorar os servizos básicos e o medio ambiente na zona do Conchido. O Goberno local concluiu a terceira fase do proxecto da reforma do Camiño Real, unha intervención centrada na modernización das infraestructuras e na solución de problemáticas ambientais existentes dende hai anos. Foi a obra que hasta agora máis problemas nos dou e que máis satisfacción tamén nos produceu, pois que por fin queden rematadas e solucionadas. As obras permitiron a implantación dunha rede separativa de recollida de augas pluviais e saneamento, sustituindo o antigo sistema que canalizaba ambas conxuntamente e que chegaba a provocar colapsos, especialmente polo volume de auga que se derivaba ao sistema de bombeo de Boiro. Ademais, detectáronse deficiencias na rede de saneamento, con perforacións que podían ocasionar verteduras directas ao mar en momentos de forte caudal. Consisteu pois nunha mellora dos servicios básicos, das infraestructuras e bueno, esta obra en concreto consistiu en poñer dúas redes separativas de pluviais e saneamentos, porque soamente pois existía unha, non? E ademais para os veciños con cada pozo cos seus pozos e todo o que conleva, con dous obxectivos, pois como ben decía, a mellora de servicios básicos da nosa veciñanza e tamén pois unha mellora no que conleva ao medio ambiente, non? Porque era unha obra que había vertidos á playa e continuamente tiñamos aí problemas, entonces era unha obra bastante necesaria. Co novo sistema, as augas pluviais serán conducidas de forma independente, mentres que as residuais serán canalizadas correctamente ata a depuradora da Pobra, garantindo un funcionamento máis eficiente e respetuoso co medio. Non foi unha obra fácil porque hubo moitos problemas polo medio, por iso tamén se tardou en presentala, pero agora por fin xa estamos independizados de Boiro, que tamén era unha parte importante, e agora pois os veciños tamén xa teñen cada un a súa cometida e polo que esperamos que agora pois funcione todo moito mellor. A actuación completouse coa renovación da rede de abastecemento de auga, sustituindo antigas tubaxes de fibrocemento e coa reposición integral do firme da vía. Unha obra que, debido a diversos factores, non resultou nada sinxela. A verdade que, bueno, foi unha obra moi complicada desde o primeiro momento. Ademais, bueno, a empresa que ganou a licitación, pois durante os traballos, pois quebrou, tuvemos que sacar outra vez conseguir que outra empresa se fixera cargo do resto do traballo e, bueno, na verdade é que a obra en sí xa presentaba, era un proxecto moi complicado, estaba pendiente xa desde facía xa algúns anos. Ao final, pois, fomos capaces de tirar pa diante. Dende o Concello destacan que esta intervención supón unha mellora notable na calidade de vida da veciñanza e un avance importante na protección da contorna.